Xermade acolleu esta sexta edición da súa carreira popular que organiza o propio Concello o sábado 14 de novembro. A partir das 4 da tarde estaban convocados todos os participantes na praza do Concello, onde estaban situadas a saída e a meta de todas as probas programadas. O percorrido circular dende a categoría Benxamín cunhas distancias de 60 metros para os máis pequenos, 300 metros para os benxamíns e 600 metros para alevíns e infantís. Serían de 1.800 metros para os cadetes e xuvenís e de 6.200 metros para os adultos. Ás 4 da tarde saíron os nenos da categoría biberón, como a sempre moi numerosa, deixando estupendas imaxes como ven sendo habitual. Case 50 foron os benxamines que saíron a continuación, tras os 300 metros percorridos, chegada ao sprint entre os tres primeiros. Quedando da seguinte maneira: primeiro Mateo Núñez, segundo Lucas Pena e terceiro posto para Antonio Graña. A continuación entraba a primeira nena Carla Reija do atletismo Castroverde. Os alevíns e infantís en carreira conxunta percorrerían 600 metros antes de voltar á liña de saída. O primeiro en chegar sería o infantil Samuel Castedo, seguido do tamén infantil Aaron Martínez. A continuación entraría o primeiro alevín Diego Rodríguez, e nenas en quinto lugar da xeral e primeira infantil para Andrea Fariñas do atletismo Friol, sendo a primeira alevín Aurora Romero. A continuación, quenda para os xuvenís e cadetes cunha distancia por percorrer de 1.800 metros. Tres primeiras prazas en meta para os tres xuvenís, Antonio Souto do Lucus e os atletas do Lourenza, Pablo Irimia e Luis López. Triunfo cadete para Ismael Franco sendo a primeira muller, a xuvenil Noemí Carro e segundo posto para Uxía Vázquez, vencedora cadete. Unha vez rematadas as carreiras de menores, quenda para absoluta, con case un centenar de inscritos que se presentaron á liña de saída para dar conta dos 6.200 metros programados pola organización. Tras percorrer as rúas do Concello, veríamos chegar cunha gran vantaxe sobre os seus rivais ao gañador da proba, Antonio Teijido, do Berxel Nutrición. A máis de 30 segundos estaría José Manuel Corral do Capol, sendo o terceiro caixón do podium para José Seoane. Teríamos que esperar case 5 minutos máis para ver aparecer a primeira muller gañadora desta sexta edición, que sería Raquel Guizán. Ocuparía o segundo posto Susana Castro do Olimpo, sendo a terceira praza para Virginia Polo. Ao remate da proba falamos con Miguel Pérez, membro da organización. Hola, boas tardes, son Miguel Pérez, son organizador da Carreira Popular de Xermade xunto co Concello de Xermade. Este ano foi a sexta edición, baixamos un poquinho de participación de adultos, esperemos o ano que ven volver a subir. Moitos nenos, moitas gracias a todos os nenos por vir. Quero dar gracias especialmente aos nosos patrocinadores, a Gin Sports, a Gali Orient e a Óptica Carmela polos agasallos que nos deron e polos vales que nos donaron para poder sortear en todos os participantes, que foi unha novedade que introducimos este ano para poder premiar a todo o mundo, que non houbera premios por categorías, simplemente que todo o mundo que viñera a participar agradecerlo de alguma maneira e moi gratamente ofrecernos os patrocinadores a ofrecernos esos vales para poder sortear. Quero dar gracias tamén a toda a xente que me axudou, porque sin eles isto é imposible, isto de verdade é imposible, hai xente que se implica unha barbaridade simplemente por facer o favor. Gracias a Protección Civil das Pontes, gracias ao Corpo de Protección Civil de Xermade e gracias un ano máis ao Concello de Xermade por haberme dado a posibilidade de traer a Xermade, de que a xente conocera Xermade e que unha vez que veu, que sabe onde estamos, que volva e que descubra outras cousas que hai ademais da carreira. Moitas gracias e espero que nos vexamos o ano que ven e se hai sorte con máis actividades facendo un pouquiño mellor cada ano. Moitas gracias a todos. Coa satisfacción de don Roberto García, alcalde de Xermade, polo desenvolvemento desta sexta edición, rematamos esta reportaxe. Boas tardes, noites, son Roberto García, o alcalde de Xermade. É unha honra para min participar nesta sexta edición da Carreira Popular de Xermade, que tivo unha gran afluencia, foron máis de 200 atletas que participaron das distintas categorías, cun día estupendo que permiteu que o tempo se acercara aquí xente de toda a provincia, de outros sitios de Galicia e de algún de España. Esperemos que nas seguintes edicións xa todavía moita máis afluencia. Desde o Concello vamos a poñer todos os medios para eso. Tamén agradecemos aos patrocinadores,
Galio Orient, Óptica Carmela e Gin Sport, o seu patrocinio tamén para esta carreira, así que a aportación do Concello e de personal do Concello e de voluntarios de Agrupación Civil das Pontes, de Xermade e o resto de veciños que colaboraron para que este acto salira pues, con toda a normalidade e sin ningún problema. E nada, decir que en anos sucesivos vos invitamos a todos a participar nun concello do rural que ten unhas paisaxes, unhas rutas de senderismo, uns atractivos fermosos e vinde todos a visitar e pasear por Xermade. Gracias a todos.